Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, benvidos un día máis aos Pontes hoxe, aquí na televisión local das Pontes. Estamos a venres 29 de maio e, como sempre, toca botarse unha ollada á actualidade municipal. De feito, comezamos cunha interesante iniciativa que imos ter na Casa do Peso vindeiro mércores, unha charla adicada neste caso a dar a coñecer particularidades do Banco de Terras e de diferentes iniciativas vencelladas coa agricultura e a gandeiría e o seu máximo aproveitamento. O Concello vai organizar para o mércores da vindeira semana unha charla informativa baixo o título Terra Agraria e Xestión do Territorio, e coa que busca chegar á veciñanza información práctica, útil e actualizada sobre os principais instrumentos de mobilización de terras e xestión do territorio rural en Galicia. A actividade terá a Casa do Peso como escenario, dende as 7 da tarde, e está aberta a aquelas persoas interesadas na realidade actual do rural galego, especialmente propietarios de parcelas, persoas vencelladas ao sector agrario e gandeiro, emprendedores do medio rural e cidadanía en xeral. Na convocatoria está prevista a participación do alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, e do técnico da Oficina Rural, Alejandro Martínez. Durante a charla abordaránse cuestións clave relacionadas coa mobilización e acceso á terra, explicando as posibilidades existentes para poñer parcelas en produción ou facilitar o acceso a persoas interesadas en desenvolver proxectos agrarios. Tamén se ofrecerá información sobre o funcionamento do Banco de Terras e de outras ferramentas de xestión territorial, así como sobre aspectos técnicos e administrativos vencellados ao SICPAC e a súa relación coa política agraria común. Outro dos bloques centrais da sesión estará centrado neste caso na seguridade xurídica, analizando cuestións relacionadas coas cesións de uso, contratos e diferentes fórmulas legais que permiten garantir unha xestión segura e ordenada das parcelas rústicas. Seguimos porque o luns que ven Santa María abrirá as súas portas para organizar neste caso a primeira edición da Feira Ponte nas Ciencias, unha iniciativa que chega da man de todos os centros educativos da nosa vila, que se vai desenvolver en horario de 9:30 a 1:30 da tarde e que estará aberta non só a escolares, senón tamén ao público en xeral. Cita co mundo científico a que imos ter o vindeiro luns porque chega a primeira edición de Ponte nas Ciencias, unha feira organizada por todos os centros educativos das Pontes coa fin de chegar ao mundo científico e da experimentación non só a escolares de todas as idades, senón tamén a veciñanza en xeral. A convocatoria vai se desenvolver na carpa de Santa María entre as 9:30 e 1:30 da tarde e incluirá exposicións científicas, demostracións experimentais en directo, actividades divulgativas e espazos interactivos deseñados e coordinados polo propio alumnado. Todo isto da man dunha serie de postos científicos nos que haberá experimentos, maquetas, proxectos tecnolóxicos, demostracións prácticas e traballos realizados polo alumnado dos 7 centros participantes. A este hai que sumar un espazo de demostracións en directo no que se realizarán experimentos e actividades divulgativas orientadas a sorprender e a chegar a ciencia ao público dunha forma entretida e didáctica. A programación completarase coa participación dun equipo de radio escolar que se vai encargar de narrar o desenvolvemento da feira, realizar entrevistas e recoller as impresións das persoas participantes e tamén coa realización dun vídeo do evento. Ponte nas Ciencias, que conta co respaldo da Concellería de Educación, permitirá chegar este mundo á cidadanía dunha forma máis próxima, accesible e participativa, e ademais pretende ser un espazo común para os centros educativos no que se den cita todos os grupos educativos, dende secundaria a primaria, e onde compartan proxectos e tamén colaboren. E os máis pequenos, ademais de disfrutar coas ciencias, tamén teñen e ben merecen unha festa de fin de curso. En da coordinadora de Ampasa Oriente xa está mansa a obra coa celebración da súa tradicional festa de fin de curso. Unha iniciativa que se vai desenvolver os días 12 e 13 do mes que ven con actividades para todas as idades. A piques de estrear mes de xuño xa hai estudantes que están a planificar as súas vacacións tras dun fructífero curso escolar. Iso sí, para pechar estes meses de escola este terceiro trimestre, o mellor é apostar por unha festa do máis entretida e dende a coordinadora da Ampasa Brente e as asociacións de pais e nais dos centros de ensinanza ponteses van volver reeditar a súa festa de fin de curso para os nenos e nenas dende a Barosa ata a secundaria. Así, para o venres día 12, tenemos dúas citas. A primeira no pabillón de Monte Caxado, de 6 a 8, coa festa da Escola Infantil A Barosa, en a que teremos hinchables, pintacaras, xogos de todo tipo e ata unha zona de cante e baile. E a segunda será xa para os estudantes máis maiores, de sexto de primaria e secundaria, en este caso no lar, de 9 a 11:30 da noite. A proposta para eles vai incluir unha merenda cea, música cun DJ e tamén hinchables de todo tipo.
Xa para o sábado 13, no Lago, chega a quenda dos estudantes de educación infantil e de todos os cursos de primaria ata quinto. Así as cousas, entre as 11:30 e 1:30 estarán os alumnos e alumnas da Fraga e de Santa María. Ás 4 arrincará a quenda de infantil da Madalena e primeiro de primaria e ás 6:15 tocará os estudantes da Madalena de entre segundo de primaria e quinto curso. En canto ao programa de actividades, para esta xornada haberá hinchables de todo tipo, festa da escuma, xogos populares e zona de pintacaras e tatuaxes. O prezo por participante de 5 euros para persoas asociadas a calquera das AMPAs organizadoras e 20 para as non socias, tendo que facer o correspondente ingreso na conta bancaria habilitada para tal fin. Con respecto ao formulario de participación, este terase que entregar en calquera dos centros educativos das Pontes ata o martes que ven como data límite. Máis festa, neste caso non para os pequenos, senón para os máis maiores. Mañá vais a celebrar esa xuntanza dos antigos mestres e estudantes do Colexio da Pardo Bazán nos campos de fútbol do Pobo das Veigas, unha cita do máis interesante e que, por suposto, tamén van cubrir as nosas cámaras. Cita histórica que mañá se vai vivir nos campos de fútbol do Pobo das Veigas e que preto de 350 persoas se van congregar neste espazo con motivo da xuntanza de docentes, antigos alumnos e persoas mencelladas co Colexio Nebrija Pardo Bazán. A convocatoria vai se desenvolver nunha carpa que vai quedar instalada no campo de adestramento do equipo xuvenil do CD As Pontes e contará con xantar popular, música, unha exposición fotográfica e diferentes sorpresas. A cita arrincará ás 3 da tarde cun xantar que vai estar integrado por polvo, churrasco e sobremesa, o que seguirá a música e unha sesión de tardeo a cargo dun DJ. Por suposto, haberá unha serie de sorpresas e homenaxes que a organización do evento aínda mantén en segredo para deixar coa boca aberta a todas as persoas asistentes a unha cita que vai ser memorable. Seguimos, porque Xoves na Biblio chegaba onte a súa fin, cando menos por esta tempada foi damando un contacontos para os usuarios e usuarias máis pequenos da biblioteca e que chegaba da man de Catuxa Cela. Tras 8 meses de intensa actividade, de diferentes propostas nas que a música, os contos, os monicreques, o teatro e as manualidades foron da man, onte Xoves na Biblio pechaba as súas portas ata o vindeiro outono. A proposta coa que clausurar a edición 2025-2026 desta exitosa iniciativa para chegar ao público máis novo ao mundo da literatura estivo protagonizada por unha bella coñecida, a narradora Catuxa Cela, e que novamente volvía a apostar por un clásico da editorial Calentraca para sorprender ao seu público. A historia da cebra Camila, de Marisa Núñez e Óscar Villán, foi a protagonista desta derradeira sesión de actividades infantís e que, grazas ao bo tempo, se puido desenvolver baixo as árbores dos xardíns do campo da feira. Ali varios pequenos e pequenas, na compañía dos seus pais, desfrutaron das aventuras dunha particular cebra que perdía as súas raias por non facerlle caso á súa nai e debido a un refacho de vento que lle roubou as súas prezadas liñas negras. Camila non ten máis alternativa que iniciar unha viaxe para recuperar as súas raias, unha aventura que lle vai axudar a facerse maior e na que vai ir atopando diferentes compañeiros, dende unha serpe a un caracol ou incluso unha araña. Seguiu andando, cun anel nunha pata, unha citiña de prata, un lindo remendo azul, unha arañeira de tul, unha corda de violín e un pouquiño negro. Xa lle vai quedando moi pouca pena, mas ten que seguir andando en busca das súas rayas. Así que... sabedes a quen atopou? Atopou unha oca que iba un pouco coxa, porque lle doía un pé, porque lle facía daño o seu botín. Vedes? Ai, doíalle moitísimo ese pé. Malia que Xoves na Biblio se despedía onte dos seus fideis seguidores, aquí non remata a programación da biblioteca, xa que coas festas do Carme novamente haberá múltiples actividades infantís grazas aos libros no parque e parque activo. A semana no vindeiro luns e ata o día 15, a sala infantil reabrirá as súas portas en horario de 5 a 7 da tarde. Iso sí, como proba piloto para comprobar se é posible manter este espazo aberto sen vixianza e sen que se volvan repetir os incidentes e comportamentos pouco civilizados de hai un par de semanas. Deixamos a literatura, falamos agora de música e visitamos a Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa. De feito, ao longo da vindeira semana imos ter diferentes concertos, distintas audicións para dar a coñecer o gran traballo dos alumnos e alumnas desta escola. Aínda que, iso sí, tamén mañá mesmo temos unha interesante actividade, unha masterclass de clarinete que tamén vai ser do máis entretida e que de seguro vai axudar a estes pequenos e pequenas músicos a mellorar as súas técnicas.
A Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa afronta xa as últimas xornadas de formación deste curso 2025-2026. Iso sí, ademais dos diferentes recitais que dende o luns que ven van protagonizar os seus alumnos e alumnas, tamén mañá vaise desenvolver unha sesión intensiva de clarinete. A responsable da clase será a docente Marta Sancho Andrés, clarinetista e integrante da Orquestra Sinfónica de Vigo, que vai impartir unha masterclass baseada no método Musically of Movement Approach, creado por Virac Tesó, e que axudará aos participantes a mellorar a súa presenza escénica, a conexión co corpo e a expresividade artística a través do movimento e da música. A sesión que se vai desenvolver nas instalacións da Escola da Banda entre as 10 e a 1:30 de 4 a 8 do serán incluirá exercizos de respiración e movimento e de improvisación con instrumentos e voz, dando lugar a unha xornada chea de ritmo e que se pechará ás 8:30 cun pequeno recital e a entrega de diplomas aos participantes. E a marxe desta intensa xornada de sábado, o luns que ven arrincará un calendario de actuacións do máis completo. Así as cousas, os alumnos de bombardino e clarinete ofrecerán a súa audición de fin de curso ás 7:30. O martes teremos descanso, pero o mércores tamén ás 7:30 os protagonistas serán os estudantes de percusión, trompa e trombón. Xa para o xoves día 4 poderemos desfrutar dos estudantes das modalidades de flauta, piano e trompeta, tamén ás 7:30, e o venres 5 haberá durecita, ás 7 co clarinete e o oboe e ás 8 cos estudantes de saxofón. Como é habitual, a entrada será gratuita ata completar aforo. E imos falar de festa, porque esta fin de semana regresan as festas ao poboado das Veigas. De feito, destas horas xa comezou a rodar o balón do maratón de fútbol sala desa tradicional competición deportiva que se desenvolvía na pista do Colexio de Endesa. Esta noite teremos a primeira das verbenas e ao longo da fin de semana multitude de actividades deportivas, culturais e musicais e hasta eclesiásticas. O balón xa está a xirar na pista de fútbol sala do poboado, as atraccións mecánicas prepáranse para abrir uns minutos, xa coñecemos os gañadores e gañadoras do certame de fotografía poboado 2026, está a piques de rematar o pregón a cargo da exdocente María Jesús Cortiñas, así que xa podemos dicir que as festas do poboado están en marcha. De feito, esta mesma noite temos a primeira das verbenas que arrincará ás 11 da man do Grupo Origen, pero mañá temos un programa moi amplo e que non vai deixar ningún minuto de descanso. Ás 10 teremos pasarrúas cos feroces da Galgueira e tamén asa mesma hora arrincará o torneo de baloncesto na modalidade de 3x3. Ás 12, a actividade vaise trasladar á piscina do lar, da man dunha xornada de xogos populares, e ás 12:30 teremos misa diante do conservatorio co acompañamento da coral Endesas Pontes. Non podía faltar a música, coa sesión vermú a cargo do Grupo Anta, dende as 2 da tarde, e tralo xantar ás 5, teremos unha xincana de motos clásicas. Pola noite, máis música dende as 11, coa Orquestra Atenas, e novamente co Grupo Anta, e ás 12:30 haberá unha sesión de fogos de artificio. E o domingo vais inaugurar coas probas de atletismo escolar na Rúa Mandeo dende as 9:30. Xa ás 12:30 teremos concerto da Banda Cultural e Recreativa das Pontes e ás 2 sesión vermú e tardeo coa Orquestra Metrópolis para pechar a xornada coa de seguro interesante final do maratón de fútbol sala. E do poboado das Veigas, a Gondré, onde mañá van festexar o San Martiño. Non só no casco urbano imos estar de festa esta fin de semana, tamén en Gondré escolleron a última fin de semana de maio para render homenaxe ao seu patrón, ao San Martiño. Citas litúrxicas, moito baile e música serán os ingredientes de 2 días de festa que arrincan mañá cunha misa a 1 da tarde e a primeira das sesións bermuda fin de semana coa música de Alma Latina. O prato forte da xornada chegará coa verbena na que se vai contar coa actuación de Pili Pampín e novamente cos integrantes de Alma Latina. Xa o domingo, a 1 haberá misa na honra do patrón e sesión vermú e tardeo a cargo do dúo Venus. Malia que as predicións climatolóxicas da fin de semana son positivas, o campo da festa contará cunha carpa para resgardarse de posibles cambios meteorolóxicos. Entramos xa en capítulo dedicado aos deportes, porque os xeareiros e xeareiras do mundo da velocidade, do automobilismo e da pericia ao volante teñen cita mañá no circuito a velocidade das Pontes, 7ª edición do slalom organizado por ACAP e que vai contar con máis de 80 competidores. As Pontes convertirase mañá no epicentro do automobilismo galego da man dunha nova edición do slalom Vila das Pontes organizado polo Clube ACAP e que será clave o ser puntuable para o campeonato autonómico desta especialidade. A cita que vivirá a súa 7ª edición será todo un éxito, xa que se superaron as 80 inscripcións, unha convocatoria que vai incluir incluso novidades, como adiantaba o presidente da ACAP, Emilio Ledo. Este ano batimos récords de inscritos, temos 83 inscritos ahora mismo, que que é un hito neste tipo de eventos, en donde, sobre todo, este evento que é o primeiro que se celebra no ano. Este ano, como novidade, temos que cambiamos totalmente o trazado do circuito, facémolo en sentido inverso, co objetivo de ter sempre
un aliciente para os pilotos para que sempre teñan algo con que motivarse. Este sétimo slalom volve contar co respaldo do Concello das Pontes. Así o apuntaba o alcalde Valentín González Formoso, que facía fincapé na gran afección que hai na vila polo mundo do motor e a relevancia de citas deste tipo como dinamizadoras da economía local. Pois este fin de semana temos unha proba que vai a aglutinar aquí nas Pontes, a concentrar todo a afición do motor, do slalom, concretamente, que é a disciplina que se vai a disfrutar o fin de semana no circuito das Pontes. Falaba Emilio de preto de 90 participantes cos seus equipos e familias. Vai a supoñer, pois, outra vez unha actividade deportiva, un evento deportivo nas Pontes que move moito a economía, que é moito, ademais, nunha sociedade como a pontesa que é moi aficionada ao mundo do motor, non? Que se pode disfrutar pois nun circuito que está a súa disposición. Eu quixera agradecer o esforzo que fan dende a CAP, dende o Automóvil Club de As Pontes, por que se pode ofrecer á sociedade pontesa unha serie de eventos ao longo do ano que son moi distintos, moi variopintos, e que vai desde as rutas turísticas hasta circuitos de slalom, exhibicións, que ao final pois é un traballo que fan como entidade asociativa local, co apoio, lóxicamente, do Concello e da Diputación tamén, e que nos permiten manter un nivel de actividade no mundo do motor aquí nas Pontes que nunca é suficiente, porque a afición é tremenda, non? Pero en calquer caso estamos moi satisfeitos e solo coida que o tempo acompaña. Con respecto á proba, o circuito contará cunha distancia de 1.300 metros e cada piloto disputará 2 mangas oficiais. Haberá un total de 7 categorías, con premios para os 8 mellores vehículos da clasificación xeral, 3 premios en cada unha das agrupacións e o trofeo Taller Estrebín para o último clasificado sen penalizacións. Tamén se vai recoñecer as participantes femininas que acaden o mellor posto na clasificación xeral co trofeo DV Vilabella. En canto aos horarios da xornada, ás 7:30 farase entrega dos dorsais e faránse verificacións técnicas dos vehículos participantes. Ás 11 arrincará a primeira manga de adestramentos e ás 4 terá lugar a primeira manga oficial. O seu remate arrincará a segunda manga puntuable e a entrega de premios está prevista para as 10 da noite nas mesmas instalacións do circuito pontés. É unha actividade deportiva máis, neste caso para o domingo á mañá na Asociación de Veciños das Campeiras, onde o Club Fende Testas vai organizar unha interesante iniciativa, unha charla para dar a coñecer a importancia e relevancia do deporte para a formación en valores dos nosos pequenos e pequenas. O Clube de Rugby Fende Testas retomará este domingo o seu programa Escola de Familias, co que se emprega o deporte como ferramenta para a aprendizaxe, a adquisición de valores e a comunidade. Nesta convocatoria vaise contar coa xogadora de rugby Elena Rocamoro, exintegrante do equipo nacional de rugby feminino e do CRAT a Coruña, e que vai impartir unha sesión na que se falará do papel fundamental do deporte, da convivencia e dos valores que se traballan dentro do vestiario, non só sobre o terreo de xogo. A sesión, que será de participación gratuita, pero con inscripción previa, vaise desenvolver no local social das Campeiras entre as 11:30 e 1 da tarde e conta co respaldo do Concello das Pontes e da Deputación da Coruña. Pois así rematamos, señoras e señores. Tempo para despedir informativo, xornada e tamén semana, pero iso sí, lembramos que volvemos o vindeiro luns, das 9 da noite, aquí en As Pontes, hoxe na televisión local das Pontes. Teñan moi boa fin de semana.